Foi o propio alcalde Manuel Ruiz o encargado de debullar as grandes cifras do orzamento municipal para este ano 2019, que ascenden a uns 22,3 millóns de euros. Un documento que sufre un lixeiro descenso con respecto aos do ano anterior, motivado en parte a que no 2018 se incluiu un préstamo de 1,5 millón de euros, que non hai no presente exercicio. Tamén se referiu ao retraso na súa presentación, o non querer aprobalos antes das eleccións municipais, e así non condicionar a nova corporación. Considerábamos que a nova corporación debía ter xa as mans un pouco, cando menos libres a hora de diseñar o que se pode diseñar a estas alturas do ano. Facelo agora a escasos meses para o remate da anualidade responde tamén, segundo el, a varios motivos, entre eles a aplicación da actual RPT, paralizada dende o ano 2011, o aumento do gasto en dependencia nos recursos para a igualdade e violencia de xénero, ou a necesidade de afrontar determinados investimentos subvencionados, como son a dotación de material para o novo centro de hostalería, a terceira fase da escavación do castro da cidade, ou a conclusión do Centro Social de Carreira. Por esta razón, ábrese o diálogo co resto de forzas con representación municipal para poder sacar todos estes temas adiante. Estes presupuestos que estou presentando, como dixen hasta ahora, son o reflexo de acordos plenarios, polo tanto, de acordos plenarios prácticamente unánimes en todos os casos, e os do ano 2020 van a ter que ser presupuestos consensuados co grupo que quera consensuar con este goberno. Eu son plenamente consciente de que teño que negociar e ceder dos meus postulados a outros grupos. E a mí non me vai a acontecer, como parece que está acontecendo na política nacional, que por falta de diálogo ou de ofrecimento non vayan a salir adiante. A intención do goberno pasa por levalo a pleno para a súa aprobación a finais deste mes de setembro, previsiblemente nunha sesión con carácter extraordinario.